A máis longo prazo, o noso ideal sería que no futuro as linguas galega, catalá e vasca puidesen estar conmutativas en todos os centros de secundaria do Estado español. Nesta altura, hai que recoñecer que o Estado español ten por resolver a súa pluralidade cultural e lingüística interna. E pensamos, o equipo do Proxecto Galauda, que a única posibilidade de cohesión social pasa polo recoñecemento, a comprensión e a aceptación das diferentes culturas que forman unha mesma sociedade.